ao encontro. Moitas grazas, simplemente para unha cuestión de arquivo e quizás máis adiante para facer un pupurri un pouco de todos os encontros. Así que, de novo pido vos disculpas pola tardanza, porque, foron algunhas cuestións técnicas que me fallaron. Como vos dicía, hoxe é o terceiro encontro do ciclo Ler Mulleres Galegas, e nesta oportunidade conmemoraremos o Día das Letras Galegas neste mes de maio, coa presenza das escritoras Elena Villar Janeiro e Rexina Vega, que xa están por aquí. Boas tardes. Hola, boas tardes. Ai, as vemos. Boas tardes. Elena Villar Janeiro, como saben, é unha notable escritora en diferentes xéneros exclusivos: poesía narrativa infantil e juvenil, opinión xornalística, é membra da Real Academia Galega, foi tamén membra do Consello da Cultura Galega e presidenta da Fundación Rosalía de Castro, e recibiu importantes e numerosos premios e distincións ao longo de todo este tempo. E Rexina Vega, boas tardes, Rexina, é escritora, investigadora. Hola, boas tardes. Profesora universitaria e crítica literaria. Estou indo así como rapidísimo por todo o tempo que perdín pelexándome co ordenador, así que perdoade. Tes, Rexina, unha gran traxectoria literaria que se fai sobresaír no campo da narrativa e do ensaio crítico, e tamén recibiu importantes premios e traballou en distintas universidades prestixiosas, tanto do Estado español como de Portugal. Este ciclo coordina e o presenta Micaela Fernández da Riva, que é licenciada en Ciencias da Comunicación pola Universidade de Bos Aires, investigadora e crítica especializada en arte, cultura, comunicación, TIC e xénero. A verdade é que moitísimas grazas, Micaela, por todo o traballo que estás a levar a cabo, porque temos esta gran oportunidade de contar mes a mes durante este ano, neste primeiro ciclo de Ler Mulleres Galegas, con personalidades e mulleres que amamos, que admiramos, que respectamos, que de algún xeito, grazas a pandemia, que non todo ia ser malo, pero grazas á pandemia acostumámonos a isto do Zoom e da virtualidade, entón estamos permanentemente conectadas con Galicia, así que, antes comentábamos hai uns minutiños que agora podemos viaxar a calquera lado, gracias aos Zooms e a virtualidade, así que, de algún xeito estamos hoxe aquí en Galicia, pero tamén en Bos Aires, neste currunchiño do Centro Galicia da Colectividade Galega de Bos Aires, con Elena Villar Janeiro e Rexina Vega. Micaela, cedoche a palabra para que nos fagas un pouco a túa presentación e queremos escoitar as tres, conversar, todo o que nos queirades ofrecer. Lembrámosvos que tedes o chat habilitado, eso penso, sí, para que podades intervir por aí no proxecto que querades, saudar, presentarvos, e despois, cara ao final, ou en algún momento, poderedes abrir o micrófono para intervir, preguntar o que queirades ou comentar o que queirades. Así que, adiante, Micaela. Moitísimas grazas, Elena e Rexina, por estar. Escoitámoste, Micaela. Bueno, boas tardes a todos, a todas. Voy a empezar. La metodología un poco de estos encuentros se va dando más que nada con una breve presentación, que hacemos una breve presentación a veces mixta, hablamos de distintos idiomas, no distintos, nada más que dos, y vamos introduciendo algunas preguntas que también son más que nada para ellas, ¿no? Pero también es para el público, para la gente que nos está escuchando. Nos gustaría también ir retomando todas las cuestiones, comentarios, dudas, nuevas preguntas, porque más que nada este es un homenaje, a partir de lo que todos y todas podamos aportar. Así que primero voy a empezar leyendo para no perderme, porque
Aquí hay muchas cosas y son extensas, porque aquí hay mucho trabajo, hay dos mujeres que tienen mucho trabajo, mucha trayectoria, así que, bueno, vamos a comenzar leyendo. Bueno, en marzo, como dijo Marta, iniciamos un ciclo dedicado a la lectura de textos de escritoras contemporáneas que crean en gallego. Marzo fue el mes de la poesía, se lo dedicamos a la poesía, abril el de la memoria, y así llegamos a mayo, que es el mes que haremos nuestro particular homenaje a las letras gallegas. Podría decirse que las letras gallegas tienen su momento inaugural en la poesía, y de esta manera también podríamos destacar que la poesía es la base de distintos discursos y géneros, y también de la memoria. Y no podemos olvidar que esta poesía y esta memoria está encarnada en una delicada revisión histórico-cultural a partir de un significativo icono femenino. Como la mayoría sabe, el Día o celebración de las letras gallegas se instituye a partir de un hecho concreto, la publicación en 1863 de Cantares gallegos, de Rosalía de Castro. Una mujer y un poemario dan nacimiento simbólico a la literatura, al lenguaje, a las letras y a las palabras que cobijan y protegen la cultura. María do Sebreiro, en un artículo publicado en El Progreso en mayo de 2007, a raíz de la conmemoración de las letras gallegas, expresará: sempre é perigoso dentro e fora da literatura sustituir as aspiracións da justiza social polo igualitarismo obrigatorio. A poesía, como a terra, é de quen a traballa, pero que as poetas mulleres sexamos hoxe en Galicia tantas ou máis que os poetas homes é unha conquista innegável. Sin lugar a dudas, esta cita merece un desarrollo mayor, que lo iremos transitando, y empezar a desmontar ciertos hilos de una trama que también la iremos comentando. En una publicación que se llama A Festa da Palabra Silenciada, que conocerán muchos y muchas de ustedes, en un editorial de María José Queizán, de 2013, dice que sostiene algo similar, ¿no? Que es un feito que a literatura de autoría feminina instalou na poesía. Posiblemente porque se trata de un género literario que requiere un tiempo que podríamos llamarlo otro, un tiempo que puede ser pensado y compartido dentro de las múltiples actividades que realizan las mujeres en torno a los roles asignados a su género. Es un tiempo otro materializado en las experiencias y el tiempo de las otras. Hoy pensamos la poesía y su innegable vinculación con un valor patrimonial o matrilineal cultural y por su diferencia. ¿Podemos pensarla por su diferencia? ¿Podríamos pensar esto? Bueno, ya lo iremos hablando con nuestras especialistas. Entonces aquí ellas, las escritoras, nos aportarán nuevas respuestas, también quizás nuevos interrogantes, como parafraseando al lobo feroz, para abordarla mejor. Me gustó mucho recoger esta cita también de Elena, que habla de su relación con la poesía y el proceso productivo, junto a las circunstancias que la convocan a crear, y dice: a poesía axúdame a recobrar a emerxencia temporal do pozo escuro e frío que me precede e a presentir a continuidade do fluir que me sobrevivirá. Seis constantes que dinamizan a miña obra poética e me coutan cos seus límites a saudade, tristeza permanente por algo perdido que nin sequera tiven, a morte, supremo momento de transformación do dinámico en estático e eterno, o amor liberador e guía do entre tanto, a terra e a paisaxe, parte aglutinadora de min mesma, cara atrás e cara adiante, o mar, a redondez do gran tamaño e da envoltura. Bueno, perdón Elena
haberme atrevido a tanto. Me encantó esto está en autobiográfica, en la Biblioteca Virtual Galega. Pueden consultarla y leerla, que va a ser mucho más placentero. Y entonces me preguntaba qué pasa con otros géneros literarios. Disculpen que hay una ambulancia que está cerca. Bueno, me preguntaba qué pasa con otros géneros literarios, qué ocurre con la crítica literaria, que Regina va a tener mucho que aportar, tan necesaria con los estudios teóricos, con los estudios históricos y sociales que rodean el entramado de las letras como pieza significativa de la cultura. Las letras gallegas merecen ser recorridas a partir de sus representantes, de quienes la trabajan, como dice la cita de María. Por eso tenemos aquí a Elena, que transita, como había comentado también en su presentación Marta, prácticamente todos los géneros que las letras pueden contener: poesía, narrativa dedicada a la infancia, también incursiona en el ensayo, en el periodismo de opinión, cultural, y hasta en las redes sociales. Esto es algo, tiene un activismo ahí en redes muy interesante. El otro día leía un artículo donde estaba ella como un ejemplo junto a otras escritoras que también trabajaban en el espacio de las redes, ella en el Facebook, otras lo hacían en Instagram y en Twitter, pero me pareció sumamente interesante esta apuesta por el activismo en redes, tanto difundiendo la obra de otras escritoras, de otras poetas, como la suya. Y bueno, y también tenemos aquí a Regina, que también abordó el relato, la novela, el ensayo, la traducción, la propia enseñanza de las letras y la crítica cultural, ambas intrínsecamente ligadas. Porque un idioma necesita de una valoración estética, de un canon, de un criterio, de un análisis crítico para poder conocerlo en toda su complejidad. Porque la lengua es una complejidad, es un entramado, es una dimensión simbólica abierta al intercambio y al diálogo entre quienes leen y quienes escriben. Bueno, por esto aquí están estas dos representantes que van a homenajear con cada palabra, con cada intercambio, en la fecha, ¿no? que tenemos hoy presente, cruzándose a partir de distintos géneros y distintos discursos, y desde distintas, incluso también desde distintos medios, como les contaba de Elena. Sí, también, bueno, hablaremos un poquito de los medios digitales y demás. Bueno, Marta ya mencionó algunas de las actividades. Yo quisiera nombrar algunos de los textos de cada una para comenzar con las preguntas, que me parece, y el intercambio, que me parece que es lo más interesante. Quería contarles que, bueno, Elena ha recibido importantes distinciones a lo largo de este tiempo: el Premio Galicia de Narrativa de la Universidad de Santiago, 1980, con una obra en común con Jesús Rábade, el Premio Arume de Literatura Infantil. Estoy haciendo todo muy acotado porque la verdad que es muy extenso todo. El Premio Arume, el Premio de la Asociación de Escritores en Lengua Gallega en 2016, algunos, bueno, de sus libros de poesía: Rosalía en el espejo, de 1985, Álbum de fotos, 1999, Párpado azul, 2003, Remontar o río, que lo tengo por aquí, después lo voy a
mostrar, de 2014, Poesía Mínima, 2018, en Literatura Infantil y Juvenil, El día que llovió de noche, 1985, Berniño, 1988, La ciudad de Aldara, 1989, Patapau, 1989, Acampada Lúa, 1999, Belidadona, 2003, Raúl, 2005, Rosalía, 2006, que es una biografía para niños y niñas. Bueno, algunos están en la biblioteca, ya Marta también les podrá contar. Perdón, Micaela, ya que hiciste referencia, comparto, porque no quería interrumpirte, comparto unas sí. fotiños de algunos libros que tenemos de Elena Villar Janeiro na biblioteca, así que evidentemente xa sabedes que está aberta a comunidade para pedir en préstamo, por sorte se van pedindo tanto na biblioteca do Centro de Galicia como na biblioteca do Colexo, do Instituto Argentino Galego Santiago Apóstolo. Podedes, bueno, as persoas que viven aquí tedes o meu contacto, senón, bueno, nas redes está tamén o contacto da biblioteca. Bueno, tenemos de literatura, de poesía, de literatura para adultos, para personas adultas, e para nenos e nenas tamén. Bueno, paso así as fotiños un pouco, se queres podes continuar, Micaela, así tamén Sí. enseguida escoitamos a Elena e a Regina. Perfecto. Bueno, O Caderno de Edua, 2010, Amor por Catro, 2018, narrativa O Enterro da Galinha de Dontilia Royce, 1991, La tarde de las maletas, 1992, y de ensayo Ellas, 1999, Paseos literarios, 2001, Feminino plural, 2003, O sabor da terra, 2005. Bueno, y en cuanto a Regina, bueno, ella, bueno, esto ya lo habíamos dicho, doctora en Filología Románica, especialista en la obra de Álvaro Cunqueiro, ha recibido también importantes reconocimientos y premios a raíz de, bueno, de la obra, de monográficos, ensayos, bueno, ha publicado monográficos en revista Quimera y crítica de público, a Nosaterra. Bueno, después también se mueve en diferentes géneros, como la narrativa, en Cardume, Dark Butterfly, y bueno, Cardume de 2007, Dark Butterfly de 2012, Nadie duerme, 2017, Ingen dorme, 2019, en ensayo Outros Feirantes, de Álvaro Cunqueiro, 1992, a ver, Bilingüismo e autotraducción, una obra de Álvaro Cunqueiro, y también ha participado de diversos libros colectivos, ¿no? También, bueno, Elena también, esto es algo que es una constante, que también me parece algo para destacar de casi todas las escritoras que pasaron por aquí, pero hay algo en común de las escritoras galegas que participan generalmente en obras colectivas. Existe esa unión que a mí me parece, bueno, muy interesante. En Argentina por ahí quizás no hay tanto de esto. Quizás tiene que ver también con el tema de unirse a través de un idioma común y de una cultura común, y de rescatarla a través de lo colectivo. Así que bueno, esto era algo también para nombrar. Entonces, bueno, yo pasaría a hacerles unas preguntas, si no quieren decir nada, o no, alguien no quiere decir nada, no quiere decir algo, o tiene algo más para aportar, algunas preguntas cruzadas, porque estaría bueno esto, ¿no? El intercambio
desde los lugares y las distintas producciones que ustedes abordan. Entonces, bueno, si les parece bien, quisiera preguntarle a Elena cuándo empezó a escribir, ¿cuándo empezaste a escribir? Pois eu empecé a escribir relativamente tarde, porque tiña 28 anos e 32 cando publiquei, e xeralmente a xente que vai escribir empeza a escribir moito máis cedo. Estiven xogando, experimentando con moitas artes, coa música, que sería que a mí me gustaría, pero que non tiña preparación nin posibilidades de fora do autodidactismo, a pintura que acabei abandonando e retomando despois a través da fotografía, a cerámica que me gustaba moito manter un forno e facer estas historias, e acabei facendo escrita, que era o que máis doado me era, o que máis barato me era tamén, e posiblemente o que iba máis co meu espírito. E moi influenciada por Juan Ramón Jiménez e as súas lecturas, e empecé escribindo en castelán. A publicación é do 72. Non fun temperá, como adoita ser a xente, o que me saí beneficiada en que me parece que o primeiro libro xa é un libro dunha certa madurez, porque xa tiña unha certa idade para saber, para ter experiencias da vida, que contar e que cantar. Bueno, entonces ahora para Regina, más o menos la pregunta va ¿cuándo empezaste a escribir y a leer en galego? También en castellano, ¿no? Pero bueno. ¿Qué surgió primero? Bueno, en principio simplemente quero expresar a miña enorme gratitude para que me deixedes estar nese foro e a carón dunha grandísima mestra como Elena Villar Janeiro. Realmente estou moi honrada de estar ao seu carón, porque realmente é alguén a quen admiro profundamente, a ela e a toda a súa saga, que é fundamental na cultura galega. A parte disto, que quero bueno, facer memoria. Eu son pertencente á primeira promoción de estudantado de Galiza co galego como lingua obrigatoria. Co cal, para min, o galego estivo sempre dentro do mundo escolar. Unha lingua, unha enorme potencia, sobre todo porque estamos falando dos anos da transición democrática neste país. A escola nese momento era unha escola que vibraba en galego. Elena recordará ben, non? Todo aquel entusiasmo. E cando vives ese período sendo nena, realmente pareceche impresionante. Eu, evidentemente, empecé a escribir, e eu empecé a escribir en galego, por máis que eu escribía desde Vigo, desde dunhas das grandes cidades galegas, maiormente un ámbito monolingüe en castelán. Pero eu decatábame de que o galego, que os adultos os que eu quería parecerme estaban empregando o castelán, o galego, eran os meus modelos. Eu non vía a adultos que xerasen en mí admiración, modelo a imitar, que empregasen o castelán. Empregaban todos o galego. Había un enorme monolingüismo nas escolas e unha enorme potencia cultural e un enorme entusiasmo, co cal eu viví dun xeito absolutamente natural. Para min, desde a escola, que foi fundamental, presentouseme a cultura galega en pé de igualdade, sen máis, aos 10 ou 11 anos, empecé a ler, decir, como con unha sensación de estar realmente nunha literatura de seu, nunha literatura nacional que non tiña nada que envidiar ningunha outra. O cal, entrei na literatura galega, na lingua galega, dun xeito moi desprexuizado. Como tiña na lingua un poder suplementario que me achegaba a aquela xente que admiraba, que eran aqueles mestres que estaban tirando da nova escola galega. Se me permitides completar eso, porque me emociona moitísimo o que está dicindo Regina. Eu son posiblemente a primeira profesora de galego
que o dei voluntariamente no 75, permitían dalo, pero gratuitamente, con obrigatoriedade nula no alumnado e fora de horas de clase, no colexio, pero era unha cousa miña. Pero iban todas as alumnas. Eu tive moitos anos só alumnas, por unhas cuestións que non veñen a conto en escola pública, pero só mulleres. O que tamén me meteu tamén nunha andaina preciosa. E logo fun a primeira que pedín, polo menos na comarca de Compostela, o galego obrigatorio, non sendo obrigatorio, no 79-80. De maneira que estamos ante Rexina, que tivo unha escolarización xa en galego, a unha profesora que empezou a ser profesora de galego no momento inicial. De feito, é un dos meus méritos, se se pode decir. Creo que a Academia considerou non a escritora, sino a profesora de galego daquela época, na que estou absolutamente conforme co que di Rexina. Éramos uns profesores moi concienciados, o alumnado estaba desexoso, era esponxa desexosa de beber aquelo, e foi unha maravilla. Eu tamén reconquistei a miña lingua para escribir, tiven que reconquistala, pero non tiña reconquistada. Claro. De feito, eu empecé a escribir ali na escola para os certames que había o 17 de maio, e logo vexo que hai algunha pregunta sobre isto de maio. O 17 de maio de antes non ten nada que ver co que temos agora, nada que ver. Aquilo era unha verdadeira festa, unha festa colectiva nun día lectivo unha semana na que os libros estaban na rúa, dun xeito moi semellante ao que pode ser o San Jordi hoxe en día. Eu recordo iso, ese 17 de maio absolutamente vivo. E había certames, por exemplo, eu gañaba sistemáticamente os certames de poesía na cidade de Vigo. Os certames escolares de poesía da cidade de Vigo, pois gañaba ano tras ano o primeiro premio. E ia ao Praza de Castelos a declamar diante de todo o mundo. E para min aquilo era maravilloso. Eu tiña un poder, e o meu poder era a lingua. Iso é maravilloso, porque claro, eu non sei se é mérito, eu doulle moito mérito a ter a capacidade intelectual, humana e ética, é unha capacidade ética, sin dúbida, de abandonar unha lingua que dominaba, que estaba tendo éxito nela, e coller a miña, como puiden, como acolleu Rosalía, porque eu non tuve en clase de galego nunca, eu tiven que me autoformar no galego estándar para despois tamén ser profesora. Perdón. Pero, sobre todo, o que tiña mérito era o ambiente no que se traballaba, as ganas que tiñan os alumnos de conectar con todo aquelo. Uns alumnos que coñecían o galego canda a democracia, porque o galego era a democracia que estaba entrando na escola. Os profesores de galego eran os profesores máis demócratas, máis participativos, eran os novos, os que íbamos a ensinar algo novo, con formas novas, con xeitos novos. Era unha maravilla, aquilo era unha maravilla. Rexina, gracias por recordarmo, porque creo que é para destacar, claro que sí. Claro, foi un momento glorioso da escola. E aí sí que estaba vivo, realmente, e en entornos, porque claro, eu falo dun entorno como da cidade de Vigo nos anos 70, dos anos 70, a cidade de Vigo nos anos 70 está absolutamente castelanizada, pero rañabas un pouquiño e saía o galego, claro, e a escola de repente saca toda ese verniz de cascarilla e empeza ese orgullo que está relacionado cos valores progresistas que se abren á democracia, estrictamente relacionado. Era unha festa, Elena. Era unha festa e además tiña moito sentido. O galego non estaba na escola, o galego non era oficial, o galego non se podía usar, entón era un día no que o galego era realmente protagonista de algo que non podía ser outro día. Eu creo que hoxe perdeu ese sentido. Para min é o sentido que tiña, claro. Entón hoxe perdeu ese sentido. Posiblemente, desde o meu criterio, habería que buscar outra maneira de facer esa festa. Así, eu creo que agora mesmo o Día das Letras Galegas hai que creo que é unha data necrolóxica que nos fai moi pouco ben. Eu creo que é absolutamente inútil. Eu creo que sí, por outro lado,
hai tamén, eu, que conste que eu son moi disciplinada, fago as cousas que teño que facer, non vou ir contra o país, pero estamos correndo un risco de que a literatura galega nas escolas non está ben tratada, agasa exclusivamente infanto e juvenil, que ten o seu lugar, pero bueno, hai que chegar aos clásicos, porque senón non valeu para nada tampouco esta, non? Entón, están lendo por turno, polo que a academia decide, un pedazo de literatura por cada esquina os alumnos están traballando un mes ou o tempo que están traballando, pero ao mellor nunca leron a Manuel Antonio. Nunca leron a Manuel Antonio, pero van ler. É como entrar nunha dinámica posfordista con un mecanicismo. Nun mecanicismo no que agora que toca, é como unha especie de aprendizaxe en cadea, e a cultura non é iso. É ir contra o xerme mesmo da cultura. Outra cousa que pode ter sentido honrar acoutadamente a unha figura literaria do pasado. Sí, a maiores. A maiores. A maiores da celebración. A maiores. Efectivamente, a maiores. Sí. A celebración sempre será rosaliana e murguiana, porque Rosalía dedica ese libro polo aniversario. Rosalía dedica os 2 libros galegos, que son os únicos que pon prólogo, son os prólogos galegos, que é a súa escrita en galego máis importante que deixa, e dedica-os un ao nacemento de Murguía e outro ao seu propio nacemento. Cal quer dicir que eran 2 libros moi importantes para ela. E entón será sempre unha festa de Murguía polo aniversario e unha festa de Rosalía por ser a autora, e unha festa de cantares gallegos, sen dúbida. E logo, eso non se pode obviar, e había que celebrarlo tamén todos os anos con esa claridade. E unha persoa digna de ser estudiada, sí, pero non tan monotemáticamente, de verdad, creo que a veces, incluso para os centros, non é a persoa caída para estar estudiando, nin hai por que escoller unha persoa porque sea caída para os centros, que son cousas distintas. Bueno, este é o pensar, non? Esa é outra cousa. Non sei, aquí que temos moito, como vedes, temos moito que pensar e moitas liñas posibles de alternativa a algo que nos produce bastante frustración, tal e como está deseñado neste momento. Xa leva anos produciéndonos esta sensación de frustración e de idea que a cultura, decir que de algún xeito parece un oxímono, pero parece que o Día das Letras Galegas colabora en contra da cultura galega. Bueno, eu creo que cando fixeron festivo foi por algo, porque a ver, agora que non volve lectivo. A ver, como Z, xa estos nos pobres dos nenos lles gusta porque é festivo. Claro, é que xa me está totalmente baleirado, é un significante baleiro, como dirían os de Podemos, non? É un significante baleiro absolutamente. Deixando moi claro que Regina está completamente de acordo comigo, expreso mellor que a min, que é un día fundamental. Non vamos nunca a decir que ese día non é fundamental. É fundamental. Era un día para poñerse de largo, pero lectivo, con traballo na escola, porque así veríase tamén o que está facendo a escola. Porque a escola confórmase con esas... Moita escola confórmase con esa esquina. Confórmase con facer ese traballo. E o resto do ano... Sí, é unha coartada. Claro, é unha coartada total. Que no fondo fala dunha anomalía. No fondo di unha anomalía. Unha lingua que se celebra un día é unha anomalía dentro dunha lingua normal. Sí, pero eu recordo dos días das letras galegas da miña infancia, e recordo días lectivos, e recordo as librerías nas rúas. Era algo frecuente, todas as libros. Recordo a cidade chea de libros polas rúas. Iso é importante. Todos os libros, non só o de un autor ou unha autora. Si, iso van a ter que, non sei, depende de moitas cousas. Bueno, aquí, perdón que me meta, non? Porque a mí tamén me toca un pouco, porque eu son mestra de lingua galega para cativos, pero desta beira do Atlántico, non? Aquí en Bos Aires, que eu penso que se vive unha realidade completamente diferente. Primeiro que son rapazas e rapazas que non viven na Galicia territorial, co cal non están socializados na lingua galega, pero tampouco están cos prexuizos, quizáis, non? Que hai cara a lingua e cara a historia, a cultura de Galicia, todo o contrario, non? O que dicimos
sempre aquí, que penso que tamén a xente aí que o di, que as letras galegas son todos os días, en realidade, non é soamente o 17 de maio, non sei que pensades, supoño que co que estades a dicir que tamén non pode ser unha excusa ese día para traballar un autor ou autora, senón que ten que ser todos os días o traballo, e por iso penso que aquí, bueno, antes vi as caras, algún comentario aí no chat que estabades comentando sobre a escola e a escolarización en galego, en Vigo, ademais, eu son de Vigo tamén, pero xa son, eu nacín nos anos 80, así que xa vivín outra cousa, quizáis, pero sempre se di que en Vigo que non é unha cidade moi galego falante, ou non o era, penso que outra vez bueno, hai como un montón de cuestións, pero ao que iba, que me parece que nos emociona un pouco tamén o que estábamos a escoitar de vos as dúas, que é a profesión de docente e o rol que cumplen as escolas, os docentes en todo momento, non? Da igual o momento histórico, que os docentes son as persoas que están, bueno, aí de referentes, como dicía Regina, bueno, Elena, que recentemente creo que Lin que che deron un premio, non? Ou un recoñecemento como mestra. Entón, eso a verdade é que é un orgullo, eso tense que valorar todos os días as letras, a cultura, a historia, a literatura. Así que, bueno, máis aló do que faga cada escola, penso que ten que haber... Bueno, non sei por que me meto eu aquí no medio, non queremos escoitarvos a vos, pero non sei que pensan as demais, ou Micaela, que se queres reconducir un pouquiño isto, porque é certo isto, non? De que o rol fundamental das escolas, o rol fundamental dos mestres e das mestras, e tamén como se vive de diferente nun lugar ou outro de Galicia, como se vive na Galicia territorial, como se vive fora da Galicia, neste caso en Bos Aires, que, bueno, rapazes e rapazas, sí, claro que estudamos nun momento determinado do ano, sobre todo, facendo máis fincapé no autor ou autora do Día das Letras Galegas dese ano, pero en xeral, durante todo o ano, están ávidos de querer ler en galego, de ter clase de galego, de coñecer sobre a cultura de Galicia, ganas de viaxar a Galicia, como é outra... Non é como unha materia máis onde hai que facer un traballo, non? Como penso que pode chegar a pasar nalgúnas escolas en Galicia ou en outras que todo o contrario, que aí tamén despois creo que ides falar das redes sociais. E, bueno, a imaxe que nos chega aquí das redes sociais de colexios ou de municipios de aí, bueno, que imaxe nos chega, non? Pero, bueno, xa me calo, demos a palabra, cedo de volta a palabra para que sigades o que queirades, pero, bueno, non quería deixar de intervir porque me tocaba tamén como docente, como viguesa, bueno, hoxe veño de dar clase aos nenos e nenas que a verdade é que queren saber cada día máis, e ás veces chega, hoxe levei un libro da biblioteca en galego, moi ben, señal, e veñen presumindo disso. Digo, bueno, eso sucede, non sucede en Galicia, perdón. Bueno, calei, perdón. Así que, bueno, parabéns ás dúas, porque a verdade é que é moita emoción o que contaxe, Regina, que a veces hai o abano para un montón de comentarios sobre a docencia, que, bueno, Elena, como precursora de algún xeito, como referente da docencia, o traballo é excelente, agradecemosche moito. Un pequeniño apunte, pero o mellor resulta certo interese, sobre todo para ti. Hai moitos colexios de Galicia que non traballarán no galego de maneira moi distinta ao que traballo teu. Isto é a tristeza. Esa maneira tan diferente que ves ti, o gallá existise. Eu estou convencida que en moitos colexios os nenos pequenos, hasta chegar a secundaria, o galego ten un tratamento tamén, non vou dicir de lingua estranxeira, pero tampouco me vou equivocar moito. De feito, a perda de falantes é enorme. A perda de falantes de ano a ano de xente menor é enorme. Entón, claro, non hai nin a exemplaridade na casa, nin na rúa, nin na propia escola. Moitas veces eu témome que moitas veces é unha lingua bastante estranxeira xa na súa patria. Entón, isto é triste, porque, claro, na túa escola é normal que pase, aquí en Galicia non debería pasar.
En Galicia ainda hai pouco hai un estudio importante de Monteagudo que di que hai áreas moi diferentes unhas das outras, por tanto, o número de falantes non é aquí en Rianxo, que é onde eu vivo, isto é un paraíso da normalidade lingüística, que isto non se pode trasladar a outros sitios onde non ven o galego mellor moitísimo. Igual aclaro, sí, aquí en Bos Aires é lingua estranxeira, porque non é a Galicia territorial, pero bueno, sí. Pero máis falo de considerarse unha lingua estranxeira que non é tan estranxeira, porque ten moitos que son de familia galega, claro, un recunchiño de Galicia de algún xeito Bos Aires, o punto a que ia máis é o querer realmente achegarse ao idioma e á cultura, pero dende o amor, o respeto, incluso a identificación con ela. Eso é o... Desde o interese por ela, que eso é importante. Claro. Eu teño experiencia aparte, bueno, decir, levo xa anos na universidade, non? Un tanto distinto, pero teño experiencia como profesora en secundaria, en Galicia, e tamén teño experiencia como profesora universitaria fora de Galicia. E en ese sentido, coincido contigo, Marta, porque eu daba aulas de galego, de lingua e literatura galega na Universidade Autónoma de Barcelona. Realmente chamábame a atención a absoluta permeabilidade do alumnado que non tiña absolutamente ningún prexuizo. Que iso é algo que realmente a min nun primeiro momento chocaba, decir, ver que realmente podía simplemente explicar poéticas, explicar calidades de escrita, tradición, sen eses fantasmas identitarios, eses problemas, eses desaxustes que temos como sociedade, non? Eses problemas sociolingüísticos. E, de feito, vías que funcionaba en dous, por unha parte, a fascinación do alumnado catalán que non coñecía a Cunqueiro ou a Rosalía ou a Eduardo Blanco Amor, de repente atopabas puñado diante deses textos e quedaban absolutamente fascinados dun xeito, eso dicir, absolutamente estaban nunha clase de literatura, nunha literatura universal, perfectamente libre de etiquetas regionais, de etiquetas minoritarias nin periféricas. Era unha literatura de verdade. E logo tamén chamaba a atención o tipo de relación que se establecía co alumnado que era fillo de migrantes en Cataluña, a sensación de enorme orgullo identitario e o seu interese por aprender o galego, que eu supoño que é o que pasa, que é o que tamén ti percibes, non, Marta? Esa idea de orgullo identitario que segue a existir. Se segue a existir ese impulso de orgullo identitario, de marca de identidade que nos ubica no mundo, segue ser agora mesmo no 2022 igual de potente, Elena. Sí. Probablemente se agora se vamos a... E o mesmo impulso, e a mesma pulsión. Co cal, por máis que aquí dentro do país sempre vivamos dentro dun ámbito de mezquindade absoluto, uns contra outros neste minifundios mental, son minifundios intelectuais as que creamos, estamos feitos a desbaldir os esforzos dos outros continuamente, que é unha cousa terrible. Pero unha vez que sacamos esa, vemos a ollada desde fora, desde a diáspora, as cousas cambian e de repente vese o valioso que temos esa capacidade de vertebración que continúa tendo a lingua na nosa identidade. E iso sigue estando aí. Iso vexo. E na miña experiencia aquí, por exemplo, no ámbito, eu dei clases na área de Nigrán, Gondomar, Baiona, na zona próxima a Vigo, tamén moi desgaleguizada. E hoxe en día, atópame alumnas, exalumnas miñas que fixeron do galego a súa lingua de instalación. Con todo en contra, pero hai xente de 20 anos que decide hoxe en día, na Galicia de hoxe, de 2022, situarse e facer a súa vida na lingua galega. Co cal, algo é algo, non? Si realmente seguimos
segue habendo partido. O terrible é que teñamos que pensar neses termos, ¿no? Que son termos agónicos cando levamos tantos anos dunha suposto proceso de normalización, ¿no? Lingüística, que se demostrou un enorme fracaso, ¿no? Sí, que hai esa identidade sin dúbida, hai xente que se reconquista, claro que sí. E aí está o mellor futuro. Hai moita xente, né? Eu teño xente moi cerca da miña propia familia que está contratando cuidadora da nena que fale galego, cousa que parece increíble que alguén busque unha persoa que fale galego coloquial de calidade para contratala para cuidar un bebé. Eso parece increíble, unha persoa que falou castelán toda a vida. Está facendo eso, pois xustamente, pero xa adulta. Un modelo fonético de calidade. Claro. Pero as perdas de falantes, a reconquista é máis pequena que a perda. O que quero decir é que as escolas creo que non están cumplindo o que deberán cumplir, na súa maioría, que hai unha castelanización moi forte do ensino e que posiblemente eso non é bo. Na nosa época, nesa época que ti eras alumna e eu profesora, aquelo era unha auténtica maravilla. Quen dera volver ali? Era unha máquina de galeguización. De galeguización e de saber de todo. E non era só da escola, non era só de galego, era de sabiduría, de traballo, de todo, sí. Son cambios. Bueno, hai que aceptar que a sociedade cambia. Podo falar? Bueno, sí, hola Rosana. Mirar, que eu estou de acordo co que decides, bueno, a nivel escola, CPIs, rapaces pequenos e tal, estou un pouco despistada, non? Eu son profe, non de galego, ni de lingua, ni nada disto, non? Nos institutos, sempre, o sea, quen dai o callo cultural son os profes de galego, o departamento de galego, a miña experiencia, non? En secundaria. Entón, se apuntan a todo, vamos, o sea, eu traballei con eles sempre a nivel teatral, poético, recitais no instituto, non? E vexo que sí que fan unha labor moi importante. Vamos, a mí me parece que son os que moven a cultura dentro do instituto, son o departamento de galego, máis que o de lingua castelán, que depende do profesor que haxa e tal, non? Pero os de galego, e agora, por exemplo, que se renovou totalmente, eu estou en Teis, non? Que os antigos, bueno, pues algún morreu e outros xubilaron e tal, están vendo rapazas que ahora aproban moi xóvenes, moita sorte que teñen, e, bueno, que teñen unha actitud coa biblioteca, coas actividades, eu o vexo de verdad que moi positivo. E depois aos rapaces o que lles vexo é que controlan moi ben a lingua, porque levan aprendendo desde pequenos. Eso tamén, Elena, claro, eso que apuntas ti, Rosana, é interesante, porque probablemente houve un cambio na calidade do profesorado moi notable duns anos esta parte. Realmente, os de antes e os de agora, o sea, eu me quedo con todos, porque os que estaban antes, o sea, Soliño, todos estos, chapó, sabes? E ahora veña outra xente nova que tamén, para mí os de galego, de verdad, es que non sei se é ese instituto especial, pero para mí o departamento de galego en Teis é un exemplo antes e agora, que levan desde o 99 aí, de verdad que é un encanto. E depois os mozos, o que vexo que o problema é a rúa, que non fala a xente en galego na calle. Entón, a xente, pois, lles é máis cómodo falar castelán, pero se lles falas en galego, fala en galego porque controlan perfectamente. Entón, non sei se será o problema da escola tanto como o mellor o turismo, o sea, todas as institucións, non sei, que non este máis cotidianizada, non sei, porque eu penso que coñecemento da lingua hai, interés. A mellor a nivel literario cada vez hai máis traduccións tamén, de autores que escriben outras linguas e tal, ao galego. Bueno, que yo se me enrollo, non paro.
Non se me ocurre que se me pase pola idea que é o profesorado que ten a culpa. No, O profesorado está traballando moito, pero é unha cuestión, primeiro, de que o profesorado é voluntarista. Estas cousas que fai é voluntarismo. Voluntariamente entregase a fondo. Pero que o galego é moito máis que o clase de galego. O galego tiña que estar no sistema educativo instalado de outra maneira. Non pode ser só teatro, nin só broma. Claro, eso non é así. O problema que vexo eu nos institutos, que non hai transversalidade. Claro, exactamente. O problema é que a escola non ten o galego asumido como lingua. Claro. Sí, porque, por exemplo, os de castelán fan cosas, pero van a facer en castelán. Podes facer algo, unha homenaxe a un autor castelán, pero podes facerlo en galego. Non sei, non utilizan a lingua. Os de castelán xa non utilizan a lingua. Aunque había un profesor que sí, que ahora xa non está. Pero daba clase de castelán en galego. Eso era unha cosa, unha excepción que vin. Ten que ser unha transversalidade absoluta desde os patios. É dicir, a escola tiña que se comprometer desde os patios, pero non o alumnado, a propia escola. Toda a escola tiña que estar comprometida. Iso é o que é normalizar. Outra cousa é dinamizar. Dinamizar é calquera cousa. Entón, o galego está moi unido, sí, á broma. Incluso hai alternativas que son magníficas, que se as analizas ben dan medo. Falar 3 días galego, por exemplo, no Instituto de Galicia. Eso que é maravilloso e que é un mérito grandísimo que non consigue, que nos está dicindo? Que está indicando a anomalía da lingua no propio centro. É unha cuestión moi seria que a administración teria que ter, bueno, pois como outras administracións que están facendo, teria que ter outra fundamentación, e isto é voluntarismo, e a veces incluso xente que lle costa un disgusto porque está dando unha materia que non se pode dar en galego e a dar en galego. Non son optimista pensando en que a lingua vai resolver o problema. Eu creo que a escola é unha parte, que non é todo, claro que non é todo, pero a escola ten a súa parte. E os pais tamén, na maneira en que a escola sea a lingua de alfabetización, os pais aceptan incluso que os nenos aprendan a lingua antes e non lles deixan de falar o galego para falar o castelán porque saben que a maior parte dos nenos van ser alfabetizados en castelán. E aí están as cousas, non? É todo un conxunto, un conglomerado moi complicado. Ahora, o profesorado de galego que fai maravillas, e sobre todo máis novo, claro que fan vídeos, cousas preciosas. Pero todo iso, o galego é moito máis que iso tamén, claro, é iso, pero é moito máis. Cando se trata da lingua propia dun país é máis, non? Entón, eu son posiblemente moi exigente, non sei. Non me fagades moito caso que eu ando moi en serio con todo o que fago e a veces a miña seriedade é un perigo. Eu creo que realmente se a administración non toma cartas no asunto, realmente a lingua, o galego é lingua vehicular única. En toda a administración, polo menos no sistema escolar, dificilmente imos chegar ao 2050. Moi dificilmente. Só temos posibilidade se hai realmente un compromiso serio do país con monolingüismo das institucións. Esa é a única vía, que é unha vía que asegura, por outra banda, o plurilingüismo. Esa sí que asegura, non o outro. Claro. O plurilingüismo non ten ningún problema. Xeralmente a xente que fala galego con máis asiduidade fala máis linguas, non unha, ou mellor dúas. Sí. Non é o galego contra as outras linguas, é outra cousa, claro. Pero, bueno, está ben, o 17 de maio é unha festa que hai que celebrar por encima de todo, é unha festa vital e auroral para a literatura galega, para a recuperación da literatura galega, que viña xa da Idade Media e era moi importante, moi boa. Pero hai que, ao millor, deixar de calcar tanto a importancia nun día como en 364. E os profesores de galego non son os únicos que teñen que sacalo para diante. Nada. Dende logo que non. Son os especialistas os que mellor o explican e os que mellor o fan, non? Pero ten que haber por detrás outra rol, porque se non, nin no vocabulario a empregar, é dicir, a min asústame que un neno
unha nena de Galicia este estudiando, por exemplo, historia do seu país nunha lingua inglesa, que iso xa non é castelán, pareceme unha auténtica barbaridade, porque hasta hai termos que son irreducibles, que non se poden traducir. A cuestión máis propia dun país como é a súa propia historia, das súas propias institucións e o seu propio mundo natural que está ao lado, pois é fixe, pero aquí hai 5.000 peixes. Entón, isto pareceme un disparate, pero bueno, ao mellor só me parece a min, eu non quero sentar cátedra, digo o que penso porque me dades palestra e porque ao mellor tamén é bo que o que decía Micaela e o que decía Marta, que enfrontemos ideas que aquí vexo que non están tan confrontadas como parece, non están, non, creo que non. O único que quero destacar é o que vale o profesorado de galego, moitísimo, neso ten razón, totalmente, é genial, chapeau, fai moito, moitísimo. Bueno, así que estamos neste ciclo de ler mulleres galegas, no mes das letras galegas, pero tamén insistimos no profesorado de galego tamén, e iso nos leva de volta tamén á literatura, non? Micaela, non sei se queres reconducilo de algún xeito, pero bueno, penso na literatura infantil en galego, que rol xoga na escola e demais, e sobre todo, bueno, con Regina Elena, coa súa obra, o seu traballo, como ven iso. Pero, bueno, cedo xa a ti a palabra, Micaela, por se queres facer alguna pregunta para seguir avanzando. Es que justo, bueno, fueron respondiendo casi todo. Casi todo. Unha maravilla, escoitadas, puxeron a primeira, arrancaron, e quedamos... Claro, en una problemática que engloba absolutamente todo. Pero en ese sentido sí me parecía importante preguntarle, sobre todo a Elena, que ella es la que tiene su trabajo centrado en la literatura infantil y juvenil. ¿Por qué? ¿Cómo le surgió? ¿Cómo surgió esto de escribir para niños y niñas jóvenes? Sí, para min foi un acto de amor maternal, un acto de conciencia, según eu me reconvertín en escritora galega, a pesar de que empecé en castelán e teño que decir que con certa fortuna, pois da mesma maneira que me tiven que reconverter eu moi tarde, eu quería que os meus nenos, a miña nena, que é a máis bella, tivese un material de lectura que non había, e fixémoslle o Xesús Raba de Paredes, que é o seu pai e eu, que son a súa nai, fixemos libros para todo o que a nena e logo o neno podían facer. Era un libro que se chama o Libro de María, que logo foi para o neno, era de cancións, tamén ten música. Bueno, eu cheguei a compoñer algo de música para nenos, e empezamos cos nosos fillos, non era para nin para fora, era para os nosos fillos, pensando nos nenos de Santiago, cultos en humanidades, cultos nun mundo xa urbano, e que tiñan que ter unha literatura como tiña Natacha nas nanas de Juana de Ibarburu. Entón, dixo un día o pai, en vez de traducilas de Natacha, fai unhas que tamén sabes música, e empezamos a escribir para eles. Escribimos para eles. Logo, esas cousiñas saíron, díxose que estaban aí. Foi o primeiro libro que tivo Edición Xerais, que logo non o editou, pero foi que non tivo, e que non o programou, e que non maquetou, e logo regalou nolo outra vez, deu nolo porque pensou que non o iba a vender, publicou a Consellería de Cultura cando estaba Filgueira Valverde, e publicou para nós gratuitamente, repartiuse polas escolas, logo seguimos facendo relatos nos que eles éramos protagonistas, que tamén saltaron á rúa para vender, e eu empecé a escribir sempre pensando nos meus nenos, agora nas netas, en sobriños, en nenos que eu tiña moi cerca. E claro, eu facía unha literatura de calidade, como eu entendo a literatura, pero non para a escola. O que pasa é que, claro, como era mestra e eles estaban na escola, a escola é un campo no que pasan moitas horas do día e moitas das miñas historias acontecen na escola, pero non pensando na escola como meta de que vayan para ali os traballos, sino como orixe.
E así foime moi doado. E logo entusiasmeime, gustoume, e agora sí que creo que parei, pero ata agora estiven aínda recuperando cousas que tiña, e fíxono con moitísimo cariño e interese. Eu nunca pensaría facer eso, ni pensaba facer eso. Foi a necesidade que tiñamos, que non tiñamos que, e que había que facer, que como lles facía a roupa. Os nenos poñíanme nas fichas da clase modista porque lles cosía a roupa, e tamén era que lles facía as súas cancións, e o pai. Esa foi a maneira. E o libro juvenil realmente que fixen, o Amor por 4, é recoller experiencias como nai, realmente é un libro escrito para pais e nais, experiencias como nai desa época, porque nela os pequenos, os rapaces son rebeldes, etc., como tamén foron os meus. Os meus fillos, e aí estamos, que se nos recoñece casi. Estamos nesa obra que se nos recoñece. A máis, sobre todo, recoñecese moi ben, que son eu. Porque eles tiveron a xentileza de me regalar un día un libro que posiblemente Xina recoñece mellor porque foi traducido ao catalán e falaba en castelán de Cataluña, semanadas e outra cousa, que se chamaba traducido Como educar a los padres. Regaláronme a min un libro de como educarme a min, e tanta desgracia me fixo que escribín despois todos eses relatos onde directamente eles se converten en protagonistas da súa vida. Pero iso foi todo polos fillos, non tiven outra razón para escribir esas cousas. Y Regina, te quisiera preguntar de dónde surge esta necesidad de trabajar en el análisis, en la teoría literaria. ¿De dónde, cómo te viene esa idea? Pois da escola, porque todo sae da escola. De ter profesores e profesoras que me fascinaban e que me fixeron amar a literatura. Sobre todo tanto na primaria, tiven a irmá de Gonzalo Navaza, Victoria Navaza, como gran mestra durante moitos anos da miña formación, que me deixou unha pegada fortísima. E logo tamén durante a secundaria tiven grandísimos docentes que me axudaron a desenvolver unha paixón absoluta por ler. Eu son, sobre todo, unha lectora. E interésame ler a tumba aberta. Eu creo que escribo por ler. En cuanto a bueno, algo que yo decía, pero lo sabrás explicar mejor o decirme que por ahí no tiene nada que ver, pero en cuanto a la necesidad de establecer un canon, un criterio de lectura para la literatura gallega, que es algo que surge también en la crítica literaria en cualquier otro idioma, ¿no? Sí, pero, a ver, nos levamos con canon moitos anos, realmente. Decir, nós temos institucións culturais que funcionan dende polo menos hai 40 ou 50 anos dun xeito regular, e antes máis regular, pero existían. Nós sempre tivemos institucións culturais potentes que marcaron canon. Co cal, cando se observa literaturas menores ou periféricas, parece que está todo por facer, e non é certo. Hai moito feito xa, hai moito traballo detrás, e moitas similitudes coas literaturas xa das linguas maioritarias. En realidade, o canon estivo sempre presente, e o canon está é produto da doxa dun tempo determinado e, polo tanto, non ten estrictamente que ver co literario, senón coa posición política, posición de poder, co modo de mirar dunha época, que non exactamente está dando conta dunha calidade literaria. O canon é unha especie de vara de marear que temos para estructurar xerárquicamente unha sociedade. Non é máis que iso tamén. Pero o que quero decir que
canon na literatura galega houbo sempre. Agora hai moita máis xente e, polo tanto, é máis difícil identificar o canon. Non? A cuestión é que ata agora o canon era moito máis doado de deseñar nunha literatura moito máis pequena. Agora hai moitas voces, pero hai institucións que están pelexando continuamente por crear canon e existen canos recoñecibles. A cuestión é que, si no futuro, eu creo que, a parte da crise do idioma, hai unha crise da cultura moi seria, en xeral, e iso é unha cuestión que abarca todo o ámbito occidental. E aí probablemente a idea do canon tal e como coñecemos, ou a función da literatura tal e como a coñecemos, teña estear realmente dando as súas sinais de agonía. Dá a sensación de que agora mesmo o que hai é unha multiplicidade de centros. Imos cara a un panorama cultural máis complexo, no que desgraciadamente agora mesmo me dá a impresión de que só é visible, tendo en conta que sobre todo a partir da crise do 2008, a crise do 2008 foi un antes e un despois para as humanidades e para a cultura en xeral. Non nos recuperamos daquela. Iso foi unha machada moi, moi profunda en todo un circuito que ata daquela funcionaba máis ou menos ben, non só na literatura galega, sino en todas as literaturas. A partir dese momento entraron conceptos extraños nos que o tempo no que había unha eclosión de miradas novas, de hibridez, non? Para dar conta das novas realidades a que nos enfrentamos como humanidade. O tempo, a cultura estaba ofrecendo e ofrece hoxe en día como un produto mayoritario, absolutamente carente de interese, absolutamente plano. Agora mesmo estáse dando por alta cultura cousas que hai uns anos serían imposibles, simplemente xerarían risa e vergonza, vergonza allea, digamos. Agora mesmo, sí, de repente é posible, e de repente o que é estrictamente literario, o escrito, o profundo, ou o traballado lingüísticamente, deixa de ser un valor nas más medias, nos grandes altavoces de propaganda. Polo tanto, en todo o sistema capitalista que ten unha serie de distribucións moi eficaces e que colocan e visibilizan os libros. De repente, o que se visibiliza é algo cada vez máis intervido nese sentido. Pero iso non significa que non haxa unha enorme eclosión de calidade e de visións distintas que veñan en gran parte polo discurso literario, que segue ser un dos grandes discursos que nos permiten imaginar e pensar noutra vida posible. E agora mesmo, en todo o noso ámbito cultural e en Galicia en concreto, hai moitísimas voces interesantísimas que están dicindo cousas distintas do que se dixo antes, pero que non teñen acceso xa, porque agora mesmo o ámbito da visibilidade está moito máis intervido, sobre todo a partir do 2008, creo que é o momento, está moito máis intervido e hai como unha especie de rodillo no que a idea da mercantilización, da comercialización, do que se vende ou do que se debe pensar, está comendo ese espacio de visibilidade, que non significa que non exista, que non haxa unha chea de creadores creando discursos de altísima calidade hoxe en Galicia, pero están en submarino, están como asuladados. A idea é que estamos traballando nas barricadas. Non podo estar máis de acordo. Eu non fago crítica porque non teño capacidade para facer crítica, porque non son analista nese sentido, pero non podo estar máis de acordo contigo, Xina. Totalmente de acordo. Gracias, Helena. Bueno, ti tes a grandísima, porque a tua filla, mira que eu quero decir que a crítica a María do Cebreiro é dunha intelixencia emocionante. Estou moi orgullosa como nai, porque para esa nena creei a miña literatura. Si para esa nena creei a miña literatura infantil... Pois era exixente a tua nena,
Estamos Claro. pasando pola neta, polas dúas netas, pero unha é moi pequeniña, a neta maior, a Elena, que me fixo hai unha entrevista 3 días dun libro meu que leo, Contos de Sol e da Lúa, que me quedou. Cando me dei conta, estaba tratando de vostede como a unha xornalista, e a min tamén, como se fóramos profesionais. Estábamos falando Moi duns termos que me pequena. asusteime, porque me parecía imposible que me pudiera preguntar o que me preguntaba. Xa non de entender un libro. Entón, claro, se uns nenos que leen o que te escribiches pensando en facerlles un favor e de que era para eles, pois saen brillantes nese campo, como é o campo de María, que María foi unha nena perseguida para que estudiase outra cousa polo seu propio profesorado, porque estudiar humanidades está... Claro, claro. Ela empeñouse en que era o que quería ser, o que quería facer, fixo eso. María ten, ademais, ten unha mente moi crítica. María ten unha inteligencia moi herdada de seu pai, que non é a miña, ten máis a miña afectividade, e teñen unha capacidade de análise moi forte os dous. Ela é, para min é fantástica, sí. Pero ademais entregase con corpo e alma, como sabes. Eu é que cando a leo, cando leo crítica de María, a verdade, ás veces dame ganas de chorar de emoción, porque ves a inteligencia, sabes? De repente hai unha inteligencia e a beleza que vai para ella a inteligencia, e María consegue eso. É así. Sí, sí. Consegue decir... Moitas gracias por aprecialo. Eu é que estou moi orgullosa, porque ademais teño que decir que esa parte non é miña. A miña é máis afectiva, esa parte herda de Rábades, bueno, pois que ben, non? Cada un debe... O meu máis herdeiro é un músico, que herda a miña paixón pola música, claro. Pero eu estou completamente de acordo contigo, ainda que non me está ben dicilo, porque é filla, pero é unha gran analista. Bueno, pero que non podes negalo. Claro. Que ben que haxa xente como ela, como a ti, con Cunqueiro, por exemplo, que é fantástica. Estás aí, estás poñendo a Cunqueiro onde hai que poñelo, claro. Sempre estivo, pero hai outras maneiras de estar. Sí. Bueno, sí, non, hai demasiadas capelas, demasiados movementos de poder en relación coa cultura, non? Cos persoeiros. Sempre hai moitas capas que hai que deconstruir. Ademais, eu creo que a túa, que é algo que tamén deberíamos tocar aquí, porque estamos, todas as persoas que estamos aquí temos ou queremos ter unha perspectiva de xénero. Eu creo que é necesario tamén a visión das mulleres sobre as cousas, non? Porque a visión das mulleres é unha visión que non houbo, ou que foi moi escasa. Moitas veces a súa visión tiña como patrón as visións masculinas tamén. E entón creo que iso é moi, moi interesante, que as persoas que facedes crítica, que é moi interesante que vexades con ollos novos algo que se viña vendo, a veces con ollos de gafas prestadas, digamos, non? Porque as mulleres, hai moito tempo que as mulleres facían cousas, pero non tiñan o mellor as gafas que deberían ter postas, as gafas de análise que deberían ter postas, porque creo que o mundo femenino dá unha visión nova, que non estamos moi afeitas a utilizar. Dá unha visión nova das cousas, claro que sí, como non. O que pode ver unha muller non ten nada que ver co que pode ver un home, polo menos mentras a diferencia entre home e muller sexa tanta. Co tempo non sei se chegarán a igualarse, non o sei. Sí, non, parece que hai todo un mundo inédito, por iso a verdade é que é moi interesante ocupar un pouco de espazo público para demostrar que temos como unha especie de boa nova, non? E iso que estamos todos debindo feministas, non? Porque realmente a magnitude e as gafas estamos axustándoas, non? Estamos cada vez que nos vamos facendo máis o campo de visión, de repente amplías e vemos outra cousa. É impresionante como estamos nun discurso de redefinición enorme. Realmente é unha revolución. O que estamos facendo entre todas as que estamos aquí, é unha absoluta revolución. Nada do que estamos dicindo se tiña dito nunca antes. Que é unha cousa,
E se o pensamos, nunca se tiña dito que manda truco. Eles sí, pero nos nunca. Nos somos agora as pioneiras. Entón, é absolutamente capital. Decir, vainos a vida nisto. Sí, sí, eu creo que xa teño dúas religións, que son a lingua e o feminismo. Tamén afortunadamente con visións femininas diferentes, porque claro, non pode ser monolítica tampouco a visión do feminismo. Pero, sí, a lingua e o ser muller, e o ver con ollos de muller, o sentir con sentimento de muller, que a veces estaba con bafo por riba, como un cristal que se abafa. Non? Eu mesma vexo en min, nos cambios que eu experimento, en ver as cousas, non vexo as cousas igual que hai uns anos, para nada. E se eu non as vexo igual e me dou conta, pois que algo de razón teño, que hai dúas maneiras de ver. E iso creo que nos vai a todas tamén a vida niso. Non só a vida en sentido real, que por desgracia tamén nos vai, senón en sentido metafórico, vai na vida. Claro, chegamos a un punto no que o xogo é moi forte, ou é gañalo ou é perder. E vainos a vida, vainos a supervivencia como xénero con dignidade e como xénero con moitísimo que aportar, porque hasta agora temos aportado moi pouco, moi pouco. Moitas das grandes mulleres que puderon aportar cousas, fixeron as cousas con criterios absolutamente masculinos, igual que as faría un home. Son mulleres, pero son mulleres que non engaden nada polo feito de ser mulleres. E isto hai que decirlo así. Claro que sí. Exacto, Elena. Claramente, iso é un elemento fundamental. O importante é o sesgo. O noso sesgo. Non podemos reproducir o mesmo modelo. Temos que intentar ver as cousas de outra maneira. Non podemos reproducir modelos de poder masculinos, aínda que sexa unha muller quen ocupe ese espazo. Non ten sentido. Aí non sei pioneira de nada. Non sei pioneira de nada. Sí, por non citar nomes. Vamos a forrar nomes, que quedamos moi ben, pero creo que na mente de moitas persoas hai nomes. Quedamos moi elegantes. Sí, hai nomes que... Quedamos moi elegantes. Quedamos moi elegantes, pero que hai nomes que incluso están facendo moitísimo dano a outras mulleres. Moitísimo dano, porque as mulleres creen así. Claro, cando alguén que nos representa e que encima nos representa contra nós propias e as propias das mulleres axuden a que nos representen, estamos perdidas. Pero bueno, hai que traballar. Esa é outra cousa, outra das loitas que intentar, aparte de intentar ser fiéis a nosa voz, a aquilo máis xenuíno que temos dentro, intentar liberarnos das capas de pensamentos prestados. Por outra parte, tamén é importante que esteamos moi atentas ás perversións. As perversións que se fan, que se nos dan como logros. E iso está pasando agora continuamente. Perversións que se dan como logros, pero por favor. Claro que sí. Bueno, aí están comentando que están fascinadas escoitando. Sí. Canto dá de si a literatura, Canto dá de si a literatura. Bueno, por eso tamén este ciclo de ler mulleres galegas neste mes galegas nas letras, non? Por todo o que estades a expresar tamén, sintetiza un pouco o obxectivo deste ciclo, que justamente rescatar esa outra visión que temos de nós mesmos e de nós mesmas como povo, non? Porque é necesario lernos entre nós, ler as mulleres galegas tamén, que mulleres galegas lemos, e como, e para qué, por que rescatar isto, porque, bueno, se a literatura, non? Dirán moitos e moitas, a literatura é boa ou é mala, me gusta ou non me gusta, que máis dá se é home ou muller? Bueno, non dá igual, non ser home ou ser muller. Entón, sí, é necesario estas letras galegas para mulleres tamén. E, sobre todo, todos os anos que levamos, bueno, agora non
son moi mala en matemáticas, non sei cantos anos levamos de letras galegas, pero son moi pouquiñas as mulleres as que se dedicaron, non? Tamén, ademais. Sí, deben ser 4 ou 5. Eran 3, ahora poden ser 4 ou 5. Bueno, yo Luz quisiera arriba, ahí la comentaba. última, Perdón, ¿sí? Micaela. una última pregunta para que luego sigan comentando, abrir más el debate. Quería preguntarles a las dos, ¿no? Pueden ir, ustedes conversan perfectamente juntas. Un poco, bueno, el tema de las redes sociales, de cómo si se pueden utilizar, si gana más el discurso hegemónico del poder, o si se pueden intervenir. Elena hace ahí unos trabajos interesantes. También a Regina, si se puede hacer por ahí crítica literaria o activismo literario en las redes o en los medios digitales, también venciendo un poco el tema del mercado editorial o de los medios también, ¿no? Esa es un poco la pregunta, no sé si queda clara. Empeza, Regina, que ti pos de moito tono. Vale, vale, a cousa as redes, bueno, as redes agora mesmo tamén é un problema, non? Para nos, se as redes eran a gran panacea, as redes nos ian traer a democracia participativa, non? Ian supor unha verdadeira revolución no noso modo de organización política, e o que nos trouxeron foi o fascismo. As redes agora mesmo están marcadas pola violencia. Eu creo que agora mesmo a violencia simbólica onde se ve máis, e sobre todo na etapa da post-pandemia, hai dous espazos que para min son moi reveladores da violencia ambiental que se está vivindo agora mesmo. Unhas son os patios dos colexios e outras son as redes sociais. Creo que son os espazos onde máis violencia lingüística estamos establecendo. Con palabras que son actos tamén. Este espazo empeza a estar maldito nese sentido, ¿no? Desde o momento, nun primeiro momento era gran terra de promisión, pero como todo na vida, nada é absolutamente branco ou negro, non é tan dual. Este espazo segue tendo moitas posibilidades de visibilización, pero o que si ten demostrado as redes sociais, o espazo das redes sociais, a rede en xeral é unha gran biblioteca, esa é outra historia, pero as redes sociais, desde logo, non son espazos de pensamento, non son espazos para que poda funcionar unha crítica literaria que necesita tempo, que necesita levedar, que necesita... É un discurso complexo. Iso necesita tempo, e a lectura en pantalla e a lectura nas redes é absolutamente diagonal. Que de algún xeito nos compramos un marco, non? Un marco conceptual, e realmente nos estamos buscando as palabras claves que nos reafirman nese marco conceptual. E pouco a máis non estamos lendo nas redes sociais. As redes sociais son un lugar de barbarie. Outra cousa é que as redes sociais podan funcionar para dar a coñecer, non? Para dar a coñecer outras información, e para que ti saias das redes sociais a gran biblioteca que é internet. Esa é outra historia. Pero as redes sociales son como un reclamo. E de repente, teñen que ser pequenas miniaturas, como chamadas de atención, chamadas de beleza ou de interese ou de pequena reflexión, das que non podes tirar máis alá, porque os debates que se iso xe xeran, e os comentarios, os posts e demais, iso é todo ruido,
sempre ruido. Xa non lle vexo grande interés, non sei que opina Elena nese sentido. Nun primeiro momento sí creía que era un lugar de debate, un lugar que podía abrirnos a cabeza. Agora teño as miñas serias dúbidas. Sí, eu entrei nas redes sociais como en casi todo, por casualidade. Fui mestra porque non pude ser outra cousa, fui escritora porque as outras artes me fallaron, e nas redes sociais estou tamén porque empecéi co correo electrónico para escribirme co fillo que estaba en Boston e que dixo hai unha maneira moito máis doada, meteume en internet, logo de internet por casualidade aparecen un día porque me aparecían un día no Facebook, logo estiven ali, logo fui no Twitter, e entón fun pasando tamén unha etapa na que vin unha evolución negativa. Que eu creo que evolucionan cada vez para peor. E entón, claro, hai unha evolución negativa, pero moi negativa. Mesmo no Google, empezabas a buscar Rosalía e aparecía Rosalía. Ahora aparece a cantante, pero xa nin a cantante, aparecen os hotéis que se chaman Rosalía, e os restaurantes que se chaman Rosalía, e as salas de festa que se chaman Rosalía, porque hai cosas que se chaman Rosalía de todo tipo. E entón, xa é imposible que vayas a buscar incluso unha información e o último que che sae é a palabra que ti ias buscar. Empezan os restaurantes para comer, para papá, toda esta historia. E xa nas redes, que eu teño Facebook e o Twitter, e sobranme, de verdade, sobranme. Pero por outro lado, para a lingua son boas, porque hai que estar aí. E eu nas redes sociais, incluso teño un blog no que dou clase, microprogramada, no que estive facendo moita caridade, porque eu... Sí, pero está moi ben, porque son píldoras, realmente son tes o tamaño exacto. Exacto, iso é moi, incluso para mí é moi provocativo. Como podo decir hoxe que non se pronuncia O e que se pronuncia O? E se 10 persoas o collen, pois que ben, non? Pero é unha obriga nosa que as redes teñan galego e podendo ser tamén un galego escrito con pouquiño de xeito tamén. Quero decir que seamos os únicos que podemos escribir en galego ben, pero bueno, que haxa un galego ben escrito é bo que estea. En canto a crítica, nada. É un lugar para todo. Eso non hai porque a xente, cando pasa de 4 renglóns, para de ler, e cando hai unha entrada de certo interese, solamente os que somos fiéis nos lemos. Pero a xente, pois unha cousa atrasada, hai 4 anos, que de ali que hai 4 anos, a xente sigue felicitándote como se fose hoxe. A xente non lee o que... Non. Estou falando de xente adulta, xa non falo do que pode causar as redes que son dos máis novos que me parecen nefastas, porque poden levar a sitios terribles, tremendos. Eso, de feito, ti decías patios de recreos e redes sociais, estou de acordo, pero é que son o mesmo, porque son tan nocivos os patios de recreo, porque acaban as redes sociais, os vídeos que se montan neles, é porque se vai reproducir o que se ve nas redes sociais. Eu creo que son o mesmo, por desgracia están moi relacionados. E logo, para a poesía, para a poesía é un lugar, porque, sobre todo, se consigues facer textos moi pequenos, tipo aforismo, ou tipo haiku, ou calquera cousa destas, e se o acompañes cunha imaxe un pouco atractiva, que foi o que empecé eu a facer, para que se leran. Logo resulta que, bueno, foi unha cousa que polo visto atinei, outra casualidade que atinei nela. Esa cousa ten tamén a súa clientela. Pero tamén teño que decir que da mesma maneira que hai unha clientela para un tipo de poema que hai xente que se interesa nel, tamén teño que decir que é unha ocasión para perderse, porque como di moi ben Resina, aí vai parar todo. E entón hai poemas que, bueno, pois de xente que non tería ocasión de lucilos e que pasarían desapercibidos con xusta razón, e que aí teñen moito éxito. Non sei se con respecto a ela. E entón, claro, podía decir de moitas cousas. Eso, por un lado, é moi bo tamén, pero por outro lado, eu non sei se é ruído. O que ela di, efectivamente, é ruído. Pero, bueno, de todos os xeitos, vale, para pequenos pensamentos que poda haber xente, e de feito hai xente que o recolla na rede, hai xente, porque a xente é a mesma que andamos pola rúa. Non cambiamos. Entón, non podemos decir
somos a mesma xente, pero o medio, o pernicioso é o medio, porque ademais funcionan de forma perversa, por unha psicología perversa, que é o premio de inmediato. Estás esperando inmediatamente para contestar, non podes esperar, contestas como sexa, así vayan con faltas, así contestas, dicir, sobre todo se te molesta o que din, non hai maneira de repensar, que aí vai, aí vai, aí vai. E entón é un fluxo que é perigoso, é como unha máquina tragaperras, é perigoso, é moi perigoso. A min danme moito medo. E por outro lado non se podería xa vivir sin elas, porque quen volve todo eso atrás? Hai que xogar con moito tino. Pero, bueno, hai un espacio para a crítica, non. Hagas espacios como distí, que as redes como transmisoras de libro impreso ou de cousas estupendas. Pero as redes sociais, que matizache moi ben, as redes sociais creo que non teñen ese espazo de tranquilidade, de repouso, onde poder discorrer, pararse a pensar, porque nós, ni siquiera os que andamos nelas, o sabemos, temos a veces a paciencia de facer unha lectura profunda. Sabémolo, pero tiramos tamén para adiante. Somos nós mesmos tamén, imos no remuiño. Eu non teño un concepto de que, evidentemente, en vez da democracia e a democratización que nos trouxeron foi moita perversión. Non me gustan. E, desde logo, para as miñas netas non me gustan nada. Nada. Pero hai que vivir con elas. Isto xa non volve atrás. Hai que formar o alumnado, claro. A escola ten que non tanto utilizar moitísimo o digital, porque a min ensíname Elena 50.000 cousas que eu non sei facer. Isabel, non fai falta que lles ensinen ni na escola, non sei por onde aprenden. Pero a pensar, a pararse e a todo iso, o digital non ensina. Eso ten que ser o libro, a clase profesoral, a concorrencia social de persoas, e iso creo que forma moito máis. De feito, hai a lenda negra de que os inventores de todo eso, para os fillos non lles queren nada de toda esa historia, queren libro, libreta e profesorado. Non sei se é lenda negra ou non, non o sei. Quedámonos pensando. Aí comentan algunhas cousiñas no chat. Por exemplo, Marita di que coincide plenamente con Rexina respecto ás redes sociais que serven de difusión, pero que non están habilitadas como espacio de reflexión, ou se queda de lectura, que está dicindo, non? Que hai moita inmediatez. Engade, en certo sentido, la inmediatez é unha forma de violencia, dice Marita, interesante. Non sei se queres comentar algo, Marita. Pues micrófono, sí. Bueno, se queres podes activarlo. Bueno, aí Raúl dicindo toxo revirado, non sei que o dixo, bueno, que lle fixo. Raúl comentou antes, pese que non sei se estás en Uruguai, Raúl, pode ser, que comentaba antes. Non, Raúl está en Galicia, Raúl é un artista, é un artistazo, é un poeta da artesanía plástica. Benvido, Raúl. Bueno, traballa, fai cousas, fai maravillas. Benvido, Raúl. Benvido. Perdón, acá está Marita. Hola, Marita. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Hola, Marita. Hola. ¿Cómo están? Qué gusto. Marita tamén é docente, verdade? Somos unha morea de docentes aquí en Bos Aires tamén. Así que, bueno, consideras que tamén é unha forma de violencia, decías, as redes, non? Es que yo no estaba escuchando. Lo que escribiste, Marita, lo que escribiste en el chat. Que pusiste que es una forma de violencia a la inmediatez. Sí, totalmente. Yo he trabajado con niños pequeños porque soy maestra de jardín, si bien me jubilé hace poco, pero bueno, sí, esto que los nenes toman así como lo inmediato y la urgencia, el todo y el ahora y el no puedo esperar y el todo lo quiero ya, es provocado por nosotros los adultos, ¿no? Que ante la primera le ofrecemos lo que tratamos de interpretarlos y tratamos de brindarles de más por ahí.
¿no? Y bueno, esto me parece que genera en ellos esta demanda, el no saber esperar, los tiempos de espera, que son tan importantes, ¿no? Porque en la vida no tenemos todo lo que queremos, ni siquiera lo que necesitamos, pero todo lo que queremos de modo inmediato, no sabemos esperar. Y eso es algo que se tiene que cultivar desde la niñez, ¿no? Todo se aprende de la niñez. Si queremos adultos que puedan tener empatía y que puedan tener procesos de escucha atenta para con el otro, tenemos que brindarles los espacios de expresión pausados y también los tiempos que ellos puedan generar, los tiempos de espera. Bueno, gracias Marita por tu aporte. Bueno, así que Raúl tamén comentaba antes que él recibira loumiños do seu pai en Uruguai, non? E que así tamén recuperou o galego. Bueno, Raúl, benvido, grazas por estar participando no chat. Bueno, benvidos e benvidas a todos, obviamente. Bueno, así que interesante todo o que están comentando, dicindo, é un placer escoitar a Rexina e Elena. Que ben falan, por favor. Boas noites, dona Elena. Hola, boas noites. Unha aperta grandísima. Outra moi grande, Raúl. Es un artista de moitas cousas, pero tamén es unha persoa moi entrañable. Gracias por estar, Raúl. Graciñas. Bueno, así que moi interesante todas as reflexións que vimos facendo sobre as redes sociais tamén, que tamén as redes sociais de algún xeito nos permiten estar aquí tamén difundindo as actividades. A lingua, como ben dicides, si se consigue ocupar máis espazos grazas tamén ás redes sociais, a conciencia que se genera nelas. Bueno, é unha reflexión, poderíase reflexionar longamente, pero non sei se Micaela tamén queres algún tema máis, tocar un pouquiño, porque levamos xa casi 2 horas, entón aí son as 12:30, son en Galicia, pode ser? Ai, pero todo o mundo comeu xa, o ceaxe xa, non? Ah, non que estás agardando. Bueno. Porque se queremos... Perdón, hola. Sí. ¿Puedo hacer un comentario? Por supuesto, Alberto. Primero quiero agradecerles a las dos exponentes que fueron brillantes y aprendí un montón. Yo siento, hay unas cuestiones críticas sobre el proceso lingüístico dentro de la comunidad autónoma que me resulta... Por otro lado, yo desde Buenos Aires veo la televisión gallega y estoy como sintiendo una disonancia. O sea, yo veo el fenómeno Tranxugueiras, que yo lo estoy absorbiendo desde la fuera de Galicia. Yo no sé cómo se vive dentro de Galicia. Eso es un fenómeno que instala de golpe la lengua en la música y se transmite de una forma muy popular y está en principio llevando a que la gente pregunte por el gallego, por la lengua y por las costumbres, porque ellas son todas unas 3 chicas muy jovencitas que son, creo, salieron escolarizadas en gallego, porque ellas están orgullosas de hablarlo, y están generando un fenómeno masivo que creo que a Galicia le va a venir bien y a la lengua. Por lo menos desde Buenos Aires lo puedo decir eso. Y después también lo que hace la televisión, hay una chica que trabaja con un pequeño momento que se llama Digo Choeu, que me parece muy útil. O sea, yo lo veo útil eso. Claro que son píldoras por ahí en algún momento, son pequeñas cosas. Hay una cuestión posiblemente más profunda en lo académico, que ustedes son las expertas, pero el panorama desde Buenos Aires, por lo menos para un simple filo lingüista galego, porque es lo que soy, me resulta contradictorio que haya una mirada tan, digamos, pesimista sobre la lengua y cuando veo fenómenos que lo contradicen. Eso es lo que quería decir.
Bueno, está claro que realmente o fenómeno Tanxugueiras foi un fenómeno tamén desde aquí, que tamén nos axudou a querernos un pouco, non? Realmente, decir, demostrou que sí que hai un tecido de país detrás por como vivamos e como apoyamos as Tanxugueiras. Pero isto ten que ver con fenómenos moi conxunturais como un festival de Eurovisión que, bueno, é un espectáculo, é unha estructura, decir, que de repente ten esa capacidade de altavoz, pero que aquí levamos toda a vida con unha tradición musical moi notable, con moitísimos grandes artistas en moitos ámbitos, non só da música tradicional, da música folk, da música pop. Nós xa sabemos que temos artistas de enorme valía. Non é nada novo para nós o fenómeno da Tanxugueira, que simplemente son outras das boas practicantes do discurso musical. Entendes? Desde Galicia simplemente decir, de repente vese algo que nós vivimos dun xeito absolutamente natural, porque realmente nós sí temos unha tradición musical potente. Entón, chámanos a atención que de repente nos descubran, agora nos descubrides con cantidad de artistas que temos detrás. É curioso. Chámanos a atención por banal, porque é unha descoberta banal. En mi caso, no. O sea, yo vengo Entendes? siguiendo... Entendes como... Non, xa sei. Pero esa percepción desde fora, ese como... Entendes? E que é un pouco a miña impresión. Sí, eu creo que é un fenómeno que efectivamente é fruto das redes. É un fruto das redes, preparado para as redes, resolto para as redes e co éxito que poden dar as redes. É un fenómeno moi estudiado, moi técnicamente moi preparado. Efectivamente, conseguiron algo moi ben programado. Non estarei eu nunca en contra de que esas cousas estean ben, pero creo que a música galega era antes delas, vai ser despois delas, e que é un fenómeno máis do que falábamos das redes, da súa capacidade que teñen de mover, de mobilizar, e logo elas, pois sí, levan un fenómeno moi estudiado, como foi o fenómeno da Rosalía cantante, que tamén foi un fenómeno moi estudiado e que posiblemente sigan facendo triunfo do que fan, pero quero decir que eso non vai salvar nin o galego, nin a música galega posiblemente. Eu felicitoas, agrádame moito que tiveran o éxito que tiveron e entendo que o tiveran porque son moi chamativas, elas tamén, a roupa, o vestuario, como fixeron a canción, eso é precioso. En canto, bueno, é precioso para que lle guste ese tipo de música. En canto ao fenómeno da televisión galega, a televisión galega foi creada para eso, para promocionar a lingua, a cultura, e nós fai cousas ben feitas e bonitas, pero tamén fai cousas que están ancoradas no tempo. Creemos que lle falta moita calidade e que os traballadores levan moitísimos venres en protesta porque non queren esa televisión, queren outro tipo de televisión. Eu tamén querería outro tipo de televisión, pero non lle nego que hai espacios que teñen o seu interese. Pero tamén recordo que para o que naceu. A televisión e a radio galega naceron para promocionar a lingua e a cultura do país, para que se vixe retratada a cultura do país. Sin embargo, non é extraño que na televisión galega veñan cantantes de segunda fila, cantar aí, triunfar e facer cousas que non creo que teña ningún interés nin para a lingua, nin para a propia televisión. Que a moita xente lle gusta, claro que sí, a xente acaba facéndose o que lle dan, pero quero decir que a televisión temos que ter en conta que naceu para iso, para salvagardar a cultura do país e a lingua do país, sobre todo para o que naceu, e que si temos ter razón ese espacio e algún espazo máis son de moito interés, claro que sí, como non. Vamos a recoñecer o que fai ben, claro. Muchas gracias, muchas gracias.
Moitas grazas, Alberto. Bueno, Micaela, vos querés... Sí. Sí. Sí, quería, ver, bueno, no, perdón. quería, ay, perdón, quiere hablar Raúl, me parece. Sí, Sí, a ver, doña Elena, es que no se ve lo mismo, no se ve igual desde afuera como desde adentro. Uno ve la prensa diaria y se le puede dar la risa lo que se cuenta aquí y lo que se cuenta afuera. Yo leo prensa de Uruguay, leo prensa de muchos sitios y no es lo mismo, no, nos están engañando prácticamente, engañando y nada más. Pero lo que se aprecia aquí en Galicia, pues lo vemos como lo vemos, que la televisión de Galicia es lo que es, nada más, es publicidad de la Xunta y punto. Publicidad de quién está mandando, de momento. Lo siento, pero lo veo así. Y lo digo en castellano. Eu non quise ser tan dura, Raúl. Non quise ser tan dura, pero sí penso como a ti, efectivamente. Pero que hai espacios que teñen certo interese, sí que hai espacios con interese, pero que, claro, toda ela tiña que ter ese interese. Dese espacio que, efectivamente, hai outros espacios que falan de fraseoloxía, hai algúns concursos que, efectivamente, teñen interese, claro que sí. Hai algo que ten interese, sí. E a televisión sería de moitísimo interese se funcionase, pois, de outra maneira, claro. Eu nunca vi a televisión galega. Só na etapa do Xabarín Club parecíame interesante, pero teño que confesar que, bueno, eu vexo moi pouca televisión. Eu prácticamente non vexo televisión. Desde logo, a pouca televisión que vexo, ese non é o meu país, ou, decir, é o meu país, pero non, eu non o podo habitar. Non hai nada para min aí. Sí, vale, pero non ves televisión, que pasa coa prensa diaria? A ver, pues a prensa diaria tamén é o mismo. É que é o problema. Sí, non, está todo, sí, non hai marxe para que para fora, cada vez menos, obviamente a prensa como espazo intervido ideolóxicamente parece que avanza, non? Avanza cada vez máis. E aí, nese sentido, a rede segue sendo tamén un baluarte da posibilidade de dicir algo distinto, non? Un pouco é un lugar de disidencia, é certo que tamén ten esa posibilidade, sempre que non te... Sí, pero as redes, perdón, as redes tamén últimamente é un desastre, porque acaba a cuestión en que non hai debate algún, nada máis que insultos, salidas que realmente do momento, nada máis. Estamos moi cansos xa todos, non, das redes, dicir que con o momento que ata nos... Imos vellos, imos vellos. Pode ser. Pero eu vexo os meus fillos, que son, teñen 19 anos, tamén están cansos desa presión, Tamén os adolescentes ou a xente moi noviña está cansa desa violencia, desa inmediatez, que é violencia, como decía Marita. Iso é así. Pero, bueno, a cuestión é que non temos que nos escriba, Toxo, porque a historia é que a televisión en determinado momento foi interesante, porque se achegaba a outro discurso, pero perdeu, había series que nos enganchaban, algúns había programas musicais, non? Ou mesmo o tipo de selección de películas e tal, pero que hai moito tempo que non temos a nada ao que ir, non? Non sei se des esa mesma impresión, ti tamén, ou ti consumes algo de televisión galega? No, en absoluto. Eu tampouco a consumo, pero eu vexo xusto para opinar. Eu teño que vela para opinar, pero tampouco me podo parar nela, porque non aguanto. Marcho. É que non temos onde ir aí, non temos o que ir. Claro. Non hai.
Bueno, yo quería un poco hacer un cierre, ¿no? Porque, bueno, estaríamos hablando muchísimo tiempo. Es más, creo que deberíamos hacer varios encuentros con ustedes dos. Pero, bueno, de preferencia en Buenos Aires, Elena? Sí, claro, Marcha. Claro, Aquí claro, estamos claro. moi cómodas na nosa casa. Na nosa casa estamos moi cómodas, pero estaríamos moi cómodas tamén ali, a que sí. Para mí un placer inmenso poder estar aquí porque non, a ver, non son moi participativa en moitas cousas porque, bueno, xa quero traballar no que máis me interesa agora, xa son maiores, pero bueno, foi un placer coincidir con Rexina, chamada nada menos que por Micaela, e bueno, isto é un luxo estar aquí, eu non agradecín antes porque non entrei xa tan directamente, levo tantos ensaios feitos con Micaela que agora xa entrei a chapata, porque Micaela pensaba que isto foi para mí foi todo un fenómeno, pero estou francamente contenta de estar aquí, de estar con Rexina, que admiro moito e a que desde hoxe admiro máis, e de ter a participación que tivemos e poder falar destas cousas. E que conste que non son unha persoa pesimista, son unha persoa que creo que miro xa con distancia a realidade e que, como decía Rexina, tivemos a sorte de vivir unha época moi ilusionante da que pensamos que iba a sair outra cousa. Ainda decíamos hoxe o meu marido e máis eu, quen nos ia decir que daquela non íamos sacar máis que isto, esta mediocridade, este pasotismo social, porque todo isto é así porque a sociedade permite que sexa así, claro que sí, unha sociedade que reacciona, ao fin e ao cabo estamos nunha democracia bastante pervertida, pero nunha democracia que axudamos nós a que sexa como é. E entón hai un desencanto moi grande, hai un desencanto. En Argentina creo que tamén coñecen moitos desencantos, pero aquí tamén hai un desencanto moi grande, claro que sí. Sí, sí que los conocemos. Bueno, yo quería dejar una especie de conclusión de todo este encuentro. Les agradezco muchísimo porque había una serie de preguntas, sobre todo sobre su actividad creativa, sobre todo los géneros que trabajan, y demás, y en una sola pregunta ya pasamos por toda la historia, por una revisión crítica de una fecha. Fue maravilloso escucharlas historizar, decir en este tiempo ocurría tal cosa, teníamos estas expectativas, cómo eso cambió. Pienso que son ciclos. Yo tengo ahí una mirada un poco optimista, así como hay resurgimientos de todo. Estos no son tiempos muy buenos. La televisión, bueno, está llegando también a su ocaso, así que habrá que pensar en cómo son, en otra cosa. Las plataformas, por ejemplo, las plataformas de películas y demás, hay creo que 2 series en este momento, 2 series gallegas, de producciones gallegas, muy interesantes. Una es sobre el tema de la trata, así que digo, y estas, como decía Regina, estas producciones, este canon, todo este trabajo, esta tradición estaba ya, o sea, digo, el audiovisual en Galicia es sumamente importante, tiene una tradición que se empiece a conocer en el mundo a través de las plataformas audiovisuales, es otra cosa, es otro tema, lo mismo que las tanjueiras, pero bueno, yo sigo teniendo una cuota de esperanza, no es una esperanza ingenua, pero es una esperanza crítica, y les agradezco muchísimo, porque la verdad que, bueno, para mí desbordó todas mis expectativas este encuentro. Así que bueno, nada, solo palabras de agradecimiento. Igualmente. Bueno, moitísimas grazas a Micaela por organizar este
este encontro. Aí, bueno, convido vos a que miredes un poquinho o chat, porque xa me perdín, pero aí están agradecendo, dicindo que é un prazer participar, escoitarvos, que non ten prezo. Non, de feito era de balde, isto, pero quero dicir que sí, que a xente está aí comentando que lles encantou, e tamén con moita emoción e con moitísima gana de, non digo de repetir, senón de seguir facendo este tipo de encontros. Evidentemente, Elena, Regina, estades convidadísimas a vir presencialmente cando poidades, cando se poda, teñades esa oportunidade, evidentemente se podemos facer varios encontros seguidos para seguir afondando en todo isto, pois sería maravilloso. Aí hai alguén, perdón, me perdí, creo que Julio pode ser, comentábase algunha, sí, Julio, se algunha de vos queredes, podedes, vos apetece recitar algún poema, non estaba preparado, non estaba o pedido feito, pero bueno, se tedes está aí aberta a porta. E bueno, convidarvos a seguir participando nestes encontros. O vindeiro, Micael, axúdame aí, creo que o vindeiro 30 de xuño é posible que teñamos outro encontro, igual o anunciaremos nas redes sociais, difundiremos para que podades bueno, asistir e seguir difundindo estes encontros. Evidentemente, invitarvos as persoas que esteades aquí en Bos Aires ou que pasedes por Bos Aires a coñecer ou a volver á Biblioteca Rosalía de Castro do Centro Galicia, onde, bueno, podedes consultar en sala diversos fondos da nosa cultura e literatura, e tamén préstamo para persoas da colectividade. Bueno, un placer enorme, moitísimas grazas, seguro que nos quedamos con moitísimas cousas para reflexionar. Luz de Arriba dice, pode dicir algo, por suposto, se alguén quere contestar algo, abra o micrófono. Que non teño nin... Ah, sí, me puxeron nome, ai, que ben. Puxo o nome, sí. Pois, a ver, eu que vou dicir con estas dúas, que a verdade é que nos deches unha noite, pero increíble, increíble, De verdade, estaba aplaudindo até cos pés, ou seja, unha cousa impresionante, unha alegría, un orgullo, escoitarvos, sentirvos que ademais tan preto, bueno, nada, só dicirvos eso, que se aprende todo o tempo con vosas dúas. Ai, moitas grazas, porque este ciclo é verdadeiramente maravilloso, que os saibades, o que estades facendo Marta máis Micaela. É que eu xa digo que entrei acacharradamente, porque como xa falei tanto con Micaela, por este chisme xa me dei por presentada e representada que eu xa cumplira. Teño que agradecer, isto é moito máis do que eu pensaba que eras, pensando moito, porque cando Micaela fai unha cousa, xa sei que a fai ben, que é moito máis do que eu pensaba, que levamos moito tempo aquí, eu seguiría, quere dicirse, se eu non cansei, quere dicir que me satisfaceu a tope, porque eu agora xa canso, e non cansei. Luz, a ti tamén te teño que felicitar como me felicitaba a miña querida Regina, porque claro, Micaela ten moito de Luz tamén. Moitos parabéns, tes unha filla maravillosa, Micaela, tes unha nai divina, e aquí piropeos a un lado, porque para todas ou para ninguén, gracias por este convite, de verdad, isto foi enorme, moi grande, de verdade que sí. Moi grande, moitas gracias a tamén aos que asistiron, que vexo que asistiu moita xente. Moitas gracias. Bueno, moitísimas grazas e farémolo medrar. Sí, Regina, perdón. Isto tamén son redes e é comunidade. E gracias a isto estamos preto. Nos queremos escoitar e nos demos ese tempo. E iso é un milagre. Moitas grazas. Exactamente. Exactamente, di Raúl. Pois sí, eso é importante, darnos este tempo moi necesario. Así que, bueno, moitísimas grazas de novo.
vémonos de aquí a un mes aproximadamente, quen queira participar no seguinte encontro do ciclo, que este é o ciclo, pero vamos xa chamar o primeiro ciclo, porque eu penso que isto hai que repetilo todos os anos, e que haxa un segundo, un terceiro, pero bueno, todavía quedan encontros deste primeiro ciclo de Ler Mulleres Galegas, que vimos vamos, que vimos con moitos luxos, a verdade, con moitísimas oportunidades de escoitar e sentir, vale, a que estamos na virtualidade, de sentir moi cercanas a personalidades e mulleres tan maravillosas como vos, simpáticas, boas persoas, inteligentes, con unha produción impresionante que é tan necesaria para a nosa cultura e a nosa historia. Así que moitos bicos, unha aperta moi grande, e vémonos pronto. Boa noite, que nos estamos xa. Aí pregunta... Boa Boa noite. noite. Chao, Boa chao. noite. Pregunta Julio se Que é unha da podía... madrugada xa. nada. Boa Vale, noite. despois Hasta falamos. loguiño. Hasta Falamos. loguiño. Deixo de gravar.